Bueno, pois este campeonato de España Levín, que é o primeiro que se disputaba, pois bueno, foi unha experiencia, os resultados non acompañaron, pero bueno, no primeiro partido creo que competimos ben, tivemos opcións incluso de levarnos a victoria, pero bueno, finalmente pois Andalucía foi máis efectivo e bueno, con dúas contras casi ao remate do partido, pois decantaron o marcador a seu favor. No segundo partido contra Cataluña, pois bueno, xogábamos as opcións que tiñamos de pasar a seguinte ronda. Bueno, a verdade é que Cataluña foi superior. Empezamos ben o partido con uns 5 primeiros minutos que, bueno, que estiveron ben as rapazas, pero bueno, Cataluña é unha selección moi forte, creo que candidata ao título final, e bueno, nada que dicir, o resultado pois dio todo, e bueno, en xeral a experiencia foi moi gratificante, as nenas creo que pasaron uns días bonitos, e bueno, nada máis que seguir traballando para intentar pois no próximo campeonato pois que as cousas saian un pouquiño mellor e os resultados acompañen. As valoracións que fago do campeonato, unha vez que sabemos que quedamos fora por a diferencia de goles, son boas, pero de moita lástima, porque no primeiro partido pagamos os nervios da primeira mitade contra Extremadura, e despois a partir de aí na segunda metade contra Asturias sí que o fixamos moi ben e competimos a bon nivel. As sensacións despois da vitoria fronte a Aragón son moi boas. Gañamos 6-2 nun partido que, aunque o resultado reflexe unha diferencia moi abismal, non foi así. Foi un partido moi igualado, onde competimos hasta o último momento e levámonos a vitoria que nos dá o pase a semifinal. Sorteouse agora as semifinais e nos tocou unha rival moi forte como Castilla-La Mancha, pero nuestros xogadores van competir e seguramente daremos o máximo para estar na final soñada que todos queremos.